O Instituto da Lingua Galega, que pertence á Universidade de Santiago, tivo un papel fundamental na elaboración das normas ortográficas do galego. Por iso queremos falar coa directora do ILGA, con Elisa Fernández Rey, para saber a súa valoración deste 20 aniversario do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Foi no seu momento un fito importante porque foi un acordo parlamentario, un acordo de país por unanimidade. Naquel momento proposto polo partido no goberno, que era o Partido Popular, e apoiado no Parlamento pola oposición, cando a oposición tivo que facer tamén un esforzo para dar o apoio a ese plan, porque ás veces esquécenos que naquel momento considerábase que non era un plan suficiente e que se requerían máis concrecións e ser máis audaz, posto que estábamos nunha situación que así o requería. E deuse o apoio, aprobouse por unanimidade, e, polo tanto, houve un acordo e un pacto. Pero, claro, non chegan os pactos. Tamén, despois, teñen que vir as leis e os decretos que implementen eses acordos e que desenvolvan as medidas para as que se deseñou a lei, neste caso o Plan Xeral de Normalización Lingüística. Lamentablemente isto non pasou. Entón, pasaron 20 anos do Plan Xeral de Normalización Lingüística, pero sobre todo pasaron 20 anos nos que se aprobaron especialmente o denominado decreto do plurilingüismo, que foi moi prexudicial para a lingua e que trouxo consecuencias moi negativas. Non son unha persoa pesimista en absoluto, pero creo que temos que ser realistas na análise, e a análise dos datos e da situación que hoxe temos é peor que a situación que tiñamos hai 20 anos, houve unha perda de falantes importantísima e houve poucos avances en aspectos e ámbitos de todo tipo, non? Isto é algo, tamén o digo porque ás veces dice, é moi necesario un pacto, non? E parece que cos pactos, ben, además do pacto, que sería moi interesante que todos nos poñamos de acordo en que temos que conseguir o que por outra parte establece a Lei de Normalización Lingüística, que é que os falantes de galego e os falantes de castelán teñamos os mesmos dereitos. Entón, para conseguirmos isto, están ben os pactos, é unha base, un punto de partida importante, pero despois tamén teñen que vir as leis, os decretos que verdadeiramente implementen políticas que consigan eses obxectivos. A cuestión da educación, por exemplo, non? Entón, claro, o decreto do plurilingüismo foi moi prexudicial para as escolas e para a presenza do galego nas escolas. Eu creo que isto, hoxe en día, tamén xa case é un consenso. Eu creo que incluso desde distintos posicionamentos ideolóxicos e políticos, eu creo que hai un consenso que isto hai que reformulalo e hai que cambiálo. Eu creo que a educación segue sendo a nosa materia pendente desde o principio, casi desde a promulgación da Lei de Normalización Lingüística. Entón, este aspecto é moi importante. E despois hai outros aspectos, como por exemplo son os cambios que se produciron desde nos últimos 20 anos, que teñen que ver sobre todo coa digitalización e a nosa conexión tecnolóxica, ou digamos, como dicilo, a intensificación da nosa conexión tecnolóxica. E que quere dicir isto? Quere dicir que non só interaccionamos con persoas, sino que interaccionamos con máquinas, interaccionamos con aplicacións,
moitísimo máis do que o facíamos hai 20 anos. Polo tanto, aparece un novo ámbito, ou digamos un novo espazo no que nos comunicamos a través da lingua, e ese espazo hai no que cubrir, e hai que darlle recursos ao galego para que sexa tamén aí unha lingua normal. Eu creo que isto foi unha das cousas que máis cambiou nestes últimos 20 anos. Tarefas pendentes, seguimos tendo tarefa pendente da educación, seguimos tendo a tarefa pendente da administración de xustiza, por exemplo, é dicir, que tiñamos uns deberes que en parte seguimos tendo. E despois, eu penso que a perda interxeneracional, non? A perda de transmisión interxeneracional, isto é moi grave, vense producindo, non comezou agora hai 20 anos, vense producindo desde hai décadas e tampouco lle acabamos de meter o dente como é debido, non? Eu confío en que sí, se volvan a dar os acordos necesarios para derrogar ese decreto e para facer unha legislación que consiga, ao final, a igualdade de dereitos de todos os cidadáns e de todas as cidadáns de Galicia, porque ao final é unha cousa tan importante como esa, non? Estamos falando de igualdade, non temos unha persoa que fala en castelán ou que ten esa lingua de preferencia, cando vai facer o seguro do coche, teno en castelán, cando vai facer a escritura da casa, teno en castelán, cando ten, eu que sei, calquera cousa na comunidade de veciños, pois probablemente estea en castelán, ou se ten que ir, non sei, ten calquera asunto que resolver coa administración de xustiza, teno en castelán, eses dereitos están garantidos, o que estamos tamén, non? O que debería garantir a lei sería que os falantes de galego tamén teñamos eses dereitos. Non estamos restando, estamos sumando, non? Sumando dereitos dos cidadáns e das cidadás. É moi cansado, quero dicir, eu entendo que a sociedade e as persoas non podemos estar na trincheira continua da reclamación dos nosos dereitos, isto é certo, pero tamén reivindico, non, a necesidade de que todos temos que facer presión non só para defendernos, sino tamén para avanzar. E isto é importante en todos os ámbitos da vida, creo eu, non? A loita social e a reivindicación de todas as persoas. Creo que nestes 20 anos tamén nos cansamos. Eu non teño esa percepción de que aumentar a reivindicación, non teño esa percepción. Pero, bueno, é difícil tamén isto de avaliar. E despois tamén sí que me gustaría, claro, lembrar e agradecer o traballo de tantas organizacións sociais, organizacións civís, que sí están reclamando e sí están loitando pola lingua día a día. Temos a Mesa pola Normalización Lingüística, Queremos Galego, tantas outras organizacións, ás veces asociacións locais, que sí están traballando por isto, non? Pero sí que eu creo que todas e cada unha de nós deberíamos intentar poñer un grau de area aí nesa reclamación, non só, insisto, non só desde unha postura defensiva, sino tamén desde unha postura propositiva e de avance. Eu creo que hai entidades que veñen traballando a prol da lingua
durante décadas, non? Aquí agora estamos no Instituto da Lingua Galega, que é unha entidade que, aínda que é un centro de investigación, non é a súa, digamos, a súa finalidade nin o seu obxectivo a reivindicación de dereitos lingüísticos, pero que ven traballando desde a súa fundación hai máis de 50 anos a prol disto. Aquí elaboraron os primeiros manuais para que os profesores de galego puidesen estudar galego para despois poder ensinalo, e polo tanto unha contribución moi importante. Aquí traballouse tamén moitísimo na posición que o galego ocupa na romanística, é dicir, que na investigación e nos estudos de romanística se recoñecese a posición do galego como unha lingua con entidade propia e que estivese nos estudos a nivel das outras. Entón, é un centro de investigación, pero que tamén colaborou e participou neste proceso. Temos a Real Academia Galega, co Seminario de Sociolingüística, que tamén fixo unha descripción exhaustiva e moi importante, que senta as bases do coñecemento que nos pode permitir desenvolver políticas lingüísticas, o Centro de Documentación Sociolingüística do Consello da Cultura Galega. Como dicíamos antes, a Mesa pola Normalización Lingüística traballa desde hai tanto tempo na reclamación de dereitos lingüísticos que actualmente aínda non temos, e tamén con moitos logros, obviamente, e tantas organizacións que están traballando, pero obviamente hai que facer un chamamento á administración, un chamamento ás organizacións políticas, pero tamén á administración pública e a súa enorme responsabilidade, a enorme responsabilidade que ten na implementación de políticas lingüísticas e política lingüística, non? Bueno, agora eu a Secretaría Xeral da Lingua, pero ata agora era a Secretaría Xeral de Política Lingüística, porque hai que desenvolver políticas e estrategias para conseguir os obxectivos. Entón, eles teñen unha parte moi importante da responsabilidade, tamén o legislativo, pero despois hai que levar á práctica a política e as medidas.